todo isto que aquí se fai, o exquisito cuidado que se pon en tratar ben os animais, en que teñan unha boa produción, en que todo o que salga daqui sexa de calidade, o que contaba tamén o presidente, xente que traballa aquí, que atopa aquí no rural un traballo digno, todo isto interesanos moitísimo e efectivamente isto é unha marca de identidade nun mundo tan competitivo como é todo o que ten que ver coa produción agraria, que tuvo tantos cambios, tantos golpes. Creo que estamos con todas as cousas que hai que facer todavía, estánse facendo as cousas ben, estamos conseguindo que xente nova se incorpore e que as instalacións que permanecen sexan cada vez máis productivas. E, polo tanto, seguide contando con noso apoio. Galicia ten moitísimos sectores económicos que merecen ser apoiados, pero, sen dúbida, o que explica a nosa esencia, o que explica a nosa continuidade e o que garantiza o futuro é o sector que sempre estuvo aquí, que é o sector primario, que se moderniza, que é un exemplo e que fai que nos sintamos orgullosos. O leite que vai aquí tamén, cando se transforma en queixo, pero isto que é tan visible, que creo que cando o vemos por aí, e sobre todo se o vemos fora de Galicia, que xa empeza a ver, creo que todo o mundo di con orgullo, pois esta marca de SEADOS faise en Galicia con leite galego e por galegos. E iso é moi importante, non é nada sinxelo e aquí o conseguiron. Por tanto, moitísimas gracias.